Que tal? Moi boa noite. A visita de hoxe, o noso convidado hoxe é Manolo Lamas, seguramente moita xente, toda a xente o coñecerá polo seu vencello coa música na nosa localidade, con outras actividades culturais, pero sobre todo coa música tradicional. Ele é un dos cabeza visible, creo, de No Cómbaro. Moi boa noite, Manolo. Hola, boa noite. Gracias por invitarme, por chamarme. Pois chamamoste precisamente para falar do que mellor domina este intre, porque dominas moitas cousas, sei, no? Tes unha vida social moi activa na tua trayectoria vital, pero, sin embargo, na música tradicional é unha cara visible cando falamos de No Cómbaro e cando falamos de actividades de música tradicional, non só No Cómbaro, tiveches máis formacións, colaboras onde sexa preciso, pero sobre todo falar iso da música tradicional en As Pontes. Que momento vivimos agora mesmo? Bueno, a música tradicional no resto do país, no resto da región, pues, está nun momento moi bon, nun momento dulce, onde aumentan cada día as foliadas, non hai vila que non se fai unha foliada, incluso foliadas moi importantes, como pode ser a da Fonsagrada, a de Melide ou a de Ortigueira, etc. Non? E nas Pontes vamos un poquinho, desafortunadamente, vamos un poquinho á cola, pois non sei, igual ben, cando nós facemos algo aquí, organizamos algo, pois igual contamos máis que a xente de fora que é propia da casa. Falta aí un puxonciño para esta xente, sobre todo a xente nova, que está abundando agora nas foliadas no resto de localidades. Xente nova que vai a foliada e que lle joroba non poder saber tocar algo ou sobre todo bailar, que é o que está ahora mesmo empuxando moito, non? O tema do baile. Canto iso, teño dúas reflexións, corrixesme ese trabuco, e a miña, a primeira, por exemplo, faltouvos continuidade, é dicir, As Pontes era unha referencia, fostes case peineiros coas foliadas aquelas do lar, digamos, o Santa Palleta, que era unha referencia para todo o mundo, aí se cortou, o enganche en diferentes locais non foi definitivo, agora estás volvendo a tentalo, o mellor faltou esa liña de continuidade. Bueno, continuidade, eu creo que en poucos sitios conseguiron facer 110 foliadas seguidas. Este é o problema, que a partir das 110 parece que cando mellor estaba a cousa, foi cando se cortou, porque estaba estupendo. As foliadas de fin de tempada eran espectaculares. Claro que sí, pero bueno, aí houve cambios de gerencia que foron cambiando hasta que chegou unha gerencia nova e esa gerencia non creía oportuno que as foliadas foran o plato fuerte, entón non chegamos a un acordo, que hasta daquela habíamos estado con outras gerencias varias e sempre nos apoyaron a tope, pero esta non estuvo pola labor e tuvemos que deixar de facelas. E falamos de outro punto no que aí sí coincido plenamente contigo, o tema do baile. A ver, As Pontes ten unha presenza tremenda en música, pero, sin embargo, o baile costa bastante máis e hoxe en día unha foliada a xente vai a bailar. O mesmo que temos moita xente nova tocando As Pontes, non temos xente nova bailando baile tradicional. Claro que non. En As Pontes solo creo, ahora mesmo deixenme pensar, ainda creo que agora está empezando as campeiras, a Asociación das Campeiras está empezando, con xente moi noviña, pero hasta agora é só a Escola Municipal. Entón, creo que o que falta é que unha entidade cultural, que como foi a Lende, como foi o Grupo Xuvenil, falando máis atrás, para formar esa xente que, como dices, fomos pioneiros, sobre todo con a Lende, non? Perdón, e tamén co Grupo Xuvenil. O Xuvenil anos 70, anos 80, aquí todos os nenos e nenas bailaban. Sei que a situación ahora mesmo é outra, os nenos nin bailan, nin fan deporte, ni outra cousa, pero... Basicamente, o que hai na Escola Municipal, o baile son adultos, e salvo algunha rapaciña que sei que me consta que hai, pero non é o que prevalece, non? Entón, pois aí hai que, a través dunha asociación habría que formar un grupo de baile, porque por eso me queixaba de que non estamos ao nivel que deberíamos. Faltanos aí un puxonciño para crear ese grupiño de baile que incitara aos demás a bailar. E logo, pois, de que, como che dicía, nas foliadas ahora mismo, pois antes, cando se baila en grupo, chamanlle unha roda, non? Bueno, pero no lar temos visto esas rodas multiplicadas por 2, por 3, tal. Pero ahora mismo aquí nas Pontes, bueno, está escaso. Está escaso, o motivo, non o sei. Non o sei, será culpa nosa, das asociacións que
ao mellor non propoñemos esa materia dentro das nosas actividades. Bueno, eu collo a culpa que me toca, pero eso, de que teríamos que intentalo. Por iso precisamos que prenda o mecho, tampouco sei con que se acende, ese é o problema, eu sei que cando prenda esa primeira faísca que prenderá lume, porque o demostramos, é dicir, eu vivi en esa época do grupo Xuvenil con Medias Irmás, de todas as nenas bailaban en As Pontes anos 70, 80. Agora, claro, daquelas as nenas non tiñan o baile moderno, non tiñan outras actividades. Non digo que non se podan facer todos, que un xa mellor que outro, pero hai etapas. Hai etapas, porque, por exemplo, non sei se vale de comparación, pero, por exemplo, a banda de música, ou a escuela de música. A escuela de música, cando éramos bastantes menos habitantes en As Pontes, tiña menos afluencia de xente que ten agora. Agora mesmo é de verdad, unha envexa sanísima ver a xente nova que ten a banda. O mellor foi, porque a promocionaron para esa xente nova, pois nosotros temos que tamén tirar da xente nova para poñerse á altura do resto de localidades, que, como digo, estamos nun momento fenomenal. Pero precisamos unha formación previa que si hai no caso da música, porque entre a escola de música e o conservatorio, claro, sempre vai haber canteira. Aquí, curiosamente, os pasa coa música, sempre vai haber canteira de nenos e nenas que van ás escolas de música incluso tradicional, hai nenos e nenas en pandereta, en tambor, en música tradicional, pero nos falta, o que te dis, unha situación que aglutine o baile para nenos e nenas. O baile para nenos e nenas, sí. Falta, pois eso, que o mellor, incluso as familias, por falta de información, por falta de... non só por falta de información, sino por falta de sitios onde ir a facer esa actividade, pois non encontran o mellor. Eu creo que o mellor, insisto, a mellor culpa é nosa de non convocar a esta xentiña nova e poñerse á altura do resto de... Xa non digo Santiago ou a Costa da Morte, que eso xa é innato, aí xa lles nace... Nas Pontes tamén, afortunadamente, hai moito onde escoller. Tamén hai bastante onde escoller, culturalmente me refiro, sexa deporte ou sexa cultura. Entón, o mellor tamén é un poquinho que en outras localidades hai menos onde escoller e dedícanse máis ao folclore, á música tradicional, ao baile, que todo vai emparexado. Por exemplo, localidades como, Cariño, Cedeira, pois non falta nunca unha asociación deste tipo para facer o seu espectáculo o día das festas patronais, non só como facemos aquí que vamos a tocar o día do Carmen ou o día de Feira do Grelo, pero aí vai, fan unha presentación aí dun baile sempre modernito, quero dicir, novo, non? Un baile novo para as festas patronales e tal. E aquí, pois non, desde que falta... Os últimos foron alende e non hai que nos baile. Pero tampouco deixamos negativos porque non sería xusto. Realmente, eu penso que non. A ver, temos o problema co baile, é verdade. Pero eu creo que hai moitas localidades por aí adiante nas que unha ou dúas asociacións montan unha foliada e son sempre os mesmos os que a montan. Aquí podría facer unha foliada só con grupos das Pontes, aquí temos moitísima variedade. É certo que evidentemente sempre se terán convidados, pero é raro que non haxa un grupo das Pontes, creo que está de sempre, porque hai moita cantidade, ou non. Sí, hai grupos, pero non grupos para tocar. De feito, en decembro fixémola no Medulio con todos os grupos de As Pontes. Eso sí, en calquera foliada que se preste na contorna, pois nunca faltará un grupo das Pontes, eso claro que é certo. Un grupo para tocar, sabes? Pero, por exemplo, aquí veñen, mira, están aí os de Camelas Anduriñas, ou están aí os de Cedera, Buxainas, que me saleu, ou están aí os de Son de aquí da Coruña, pero non dirán por aí, están aquí os de non sei que das Pontes, porque non hai. Vale, que me refiro no tema do baile. Aí eu teño ese defecto que me gustaría presumir. Gustaría presumir por aí por onde andamos, que andamos creo que bastante, e non se pode presumir, co baile non podemos presumir. Pois si podemos presumir, insisto, da calidade dos grupos, porque os hai variados, ademais non é algo casual, non é algo autodidacta, cada vez son máis xente que ven con formación musical. Hai un tempo que era de xente que me gustaba, que era aprender a tocar a gaita, o tambor, aprendo, listo. Agora,
temos xente nova, non pasa como Sí. outros sitios. Non excesivamente nova, é certo, pero xente de 30 anos para baixo a temos nos grupos. Sí, sí, hai tocando, sí, e cada vez a formación é mellor, e sobre todo, que, como dices, que además de complementaria con outras formacións que veñen ao mellor, pois incluso do conservatorio, claro que sí, e da Escola de Música. Bueno, tamén a enseñanza está cambiando, o nivel da enseñanza está cambiando. Eu desde que empecé a agora, pois, Dios mío, a nosotros empezaban, todo era de oído, non? Daquela, pois, triunfaba, lógicamente, o que tiña, pois, mellor oído, pero agora hai métodos, aparte da profesionalidade dos mestres. Ahora mismo temos xente formadísima, que está tocando a gaita, claro que sí, ou que está tocando a percusión, e aí, claro, que aí sí que podemos levantar moita cabeza e presumir, aí sí. E presumir incluso de nomes propios, estou pensando mellor en Andrés, propios, sí. Estou pensando en Icías, estou pensando en xente como que se me ocorre por Xurxo, Sí. que claro que hai nomes, Hombre, claro que pero detrás deses nomes hai outra xente mellor que non ten esa capacidade, pero sí en grupo de tocar, e toda a xente, como ti ben dicías, ben moi preparada. Sí, sí, non sei se nombra a Antía. Antía, claro, que xa dicía, Vale. perdón, claro. Antía, pois date conta que está acabando a superior e é das que presume por ser gaiteira e é das que baila, que aquí, como digo, son... Pero que iso os pasa aquí, os que valen son os que tocan, non se pode facer toda a vez, é dicir, non vale amañalo dicindo, vale, pois vou bailar eu, pero non podes bailar e tocar. No, eu fui a aprender a bailar algo, pero non me atrevo, encima teño 5 hernias, o sea que imposible, mas sempre puño disculpa que me quitou o médico, que non é verdad, pero sempre puño disculpa. Non bailas, quitou o médico. Sí. E nada, na formación musical, hombre, eso cada vez cada vez exígenche máis, cada vez tens que curralo máis para si queres tocar con esta xente que ven embuxando atrás, claro que. Eso sí. Super inclusivos. Eu teño un caso voso, por exemplo, un amigo común que temos, Bernard, que aquí apareceu da nada, que acabou con vos, é un auténtico artista, e curiosamente foste os primeiros a abrir a porta e agora case pelean por él. Sí. Sí, sí. Bueno, Bernard foi algo divino, porque nós estábamos salindo da pandemia e estábamos pola feira do Grelo. Bueno, eu non me atrevo se foi a feira do Grelo ou a feira das Setas. E estábamos, como viñemos da pandemia, tocábamos fora, un pasarrúas, en vez de tocar no lobby como tocábamos sempre por Santa Icía. Perdón, era Santa Icía. Xa está, Santa Icía, vale. Entonces rematábamos aquí na capilla, aquí na Plaza do Carmen, e aparece este personaje, que non falaba nin entendía nada, nada do que nos falábamos. E a través do teléfono, fomos falando, entón preguntounos se tiñamos unha banda. El chamalle banda a calquer grupo de calquer tipo de música que se parecía. E dixemos, sí, se ensaiábamos, claro, e se podía ensaiar con nós. Claro que sí, dixémoslle onde era, ali apareceu o xove seguinte e hasta hoxe que ainda nos ven a visitar e a veces ensaiar. Por certo, vais a casar. Vale. E aí aparece este home, entonces nós, dentro das limitacións que tiñamos para falar con el, pois conseguimos, vámonos á foliada da Fonsagrada. Pois eu tamén vou. Ven para lá, ali descubre este mundillo, bueno, pois que lle deu vida a él, eu creo que era o que buscaba, que estaba buscando, que non debía encontrar. E ao ver aquilo na Fonsagrada, dice, wow, acórdame que o primeiro comentario entre comillas, porque era complicado falar con él, polo seu inglés, entón dicía que lle encantaba, porque aquí bailaban chicos con chicos e chicas con chicas. El non conocía o baile tradicional galego, entón cando te metes na roda, pois igual tes enfrente un rapazo, tes unha rapaza ou tal. Entón el foi a primeira expresión de que lle encantaba porque bailaban os chicos cos chicos e as chicas cas chicas. Bueno, a partir de aí, el meteuse sempre a bailar, de feito, baila. Non é que seña un virtuoso como é co violín, pero bailando, sí. O sea, co violín é un virtuoso, pero co baile faino ben, e sin ser
como digo, un virtuoso, non? Pero faino moi ben, sobre todo porque lle encanta. Visteuse de gaiteiro, que vestímolo de gaiteiro, ten fotografías vestido de gaiteiro e empezou a conocer xente en todos lados o coñecen, en todos lados. E, claro, a xente toda o chaman para tocar con eles, porque el, como dices, é un privilexiado co tema da música. El foi capaz de preparar o noso repertorio, aí tiñamos nós que dicir, que pasa? Que somos inútiles ou que? Porque o noso repertorio, que non é moi longo, vaya, pero para aprendelo en un par de semanas, é unha burrada. O que tal, e el, aparte que ten formación musical, pois el ten unha orella divina. Porque ás veces a xente non sabe o que temos aquí, non sabemos nós para canto máis un de fora. Sí. Eu recordo que o dicera Bernard, non tiene ni idea de que aquí había tamén música tradicional, que partimos de aí. Sí. En Viña, pois, pensaba no típico, a peneta, os toros, etc. Evidentemente, eu de tempo a coñecer isto, viu que era outra cousa, pero eu creo que con vos, e a través do vos, descubriu que era realmente este país, o que era a realidade de onde estaba. E iso cambiou por completo. El viña para botar unha man como profesor e aquí se quedou. Sí, el sí tuvo que ir algunha vez por temas de traballo, porque el aquí está a gusto, está cómodo, está feliz, e nada, tuvo algún percance que, pobre, a súa vivienda casi que era o coche, entón, nunha ocasión na Coruña levaronlle bastante valor de instrumentos, non? O violín lle levaron menos mal, senón creo que lle dá algo, pero levaronlle algún amplificador, algún bafle destes altavoces e tal. Sí, pero el, claro, el, o que tú dices, el está como se descubrira aquí o que el buscaba, porque el é un home pois que inquieto, que buscando e tal. Nada, con nós veo a moitos sitios, como por exemplo, nós fomos tocar 3 anos seguidos a Laza, ao Entroido Meollo, non? E aí estuvo con nós, e onde vai, pregúntanos por el, cando volvemos, e logo non ven Bernard o do violín, non? Vamos bastante a tocar aí a unha asociación de veciños que hai en Lamas, curioso, en Lamas en San Sadurniño. E se non vai el, preguntan por el, logo non ven, sabes, cuidado, que ademais, se se amplifica, pois, unha maravilla, pero sin amplificar é capaz de escoitarse cunha gaita e un acordeón, escoitase porque domina o violín á perfección, e sabe darlle volumen. Pois xa tivemos algunhas foliadas que agora volveron, estades no Prazamento, estades no Medulio, levades 3 ou 4, non? Levamos a primeira fixose casi de rebote, porque volvemos ao tema de Santa Icía, entón por Santa Icía éramos bastantes grupos, entón en vez de ir todos para o lobby, porque sería moi longo os concertos, pois decidimos xa nosotros no Compra facela xa ese mes, e aí empezou. El ofreceunos a sala, ofreceunos unhas condicións e tal, e nós aceptámolas, e agora estamos, a ver, o local de grande chega, a ver se me está escoitando ele, faltalle só un poquinho de luz para que podamos facer fotografías ao escenario e tal, ou incluso sacar unhas imágenes, pero do resto, bueno, pues durará hasta que uns e outros queiran. A verdade é que a xente quere, non sei se a xente para asistir, pero para tocar sí, porque nunca é un problema traer grupos, verdade? O problema é escoller a que grupo traes. Nada, para tocar nosotros só nos teñen que decir onde e a que hora, xa está. E aí estamos, aí voluntarios, claro que sí. Bueno, pues, non me preguntas, pero vouche comentar o de Santa Palleta, perdón, o de Romería das Merendas, que aí é onde queremos levar o baile, a ver se con eso este ano vamos a... Hai pouco os falta, o que os falta levar o baile propio xente aquí, pero a xente baila, a xente sabe o que vai a Romería das Merendas. Pero xente de fora. Sí, claro. Entonces este ano a ver se vamos a facer un obradoiro de baile. E xa tes data? 13 de xuño. Ves, eu xe te ia a preguntar. 13 de xuño é Romaría das Merendas. Sí. Además é primicia aquí, que tal, dependemos lógicamente antes de dicilo, de Concellería de Cultura, neste caso Lorena, non? Que tal, pero xa o temos falado e xa me dixo que xa o podía dicir. A parte que hai que pedir as instalacións e tal.
sempre pedimos os locales que están ali anexos, sobre todo por si nos falla a climatoloxía. Entón a foliada pode facer igual, incluso no sago, non? E xente, se chove vai vir menos, entón incluso cabe para comer ao mellor no local do Xosé Ferro, non? Que se chama. Aí está. E nada, pois aí é onde temos que facer que a xente das Pontes nos vaya, que vai, sabes que facemos un concurso, non, de agarraos. Bueno, aí ainda non me queixo, aí non hai dúda. Pero logo para o solto, para bailar xotas e muñeiras, basicamente, pois aí faltanos xente, das Pontes, faltanos xente. Temos que... Xa que ti contaxe anécdotas de Berner, eu contarei a anécdota tamén que testemunha un pouco o que está dicindo. Estábamos na Bretaña francesa, un grupo de galegos, os bretóns teñen unha particularidade, coa lingua son un desastre, pero o resto mantéñeno dunha forma brutal, é dicir, ti oes soar música bretona nunha rúa e todo o mundo se pon a bailar, todo o mundo. Pois claro, vamos ali, eles bailan a súa música bretona, toca bailar música galega, a única que sabía de todo o grupo, unha argentina. Unha argentina. Os demás non digamos ni idea. Así que todo o que está dicindo está máis que testemuñado. Non é máis que unha anécdota, pero sí. Eu creo que ese enganche que te dicías, o mellor pode ser a traverso desa romaría das merendas. Sí, claro. Un ambiente lúdico, festivo, mellor. Para iso a fixemos. A romaría das merendas sabes que ven... Bueno, para iso, para recuperar a fraga que... Bueno, a ver... A festa da fraga é a festa da fraga, iso non se pode tocar. Pero hai outra festa agora na fraga. Sí, agora facemos esta, pois para incitar a xente a ir ali a pasar en familia, failo pasar en familia, onde poidan ir a xente veterana e a xente moi xoven, porque o sitio é espectacular, eso sabémoslo todos, pero... Pois non sabíades, cando vai a xente de fora, dínolo, verdad? Claro, hombre, hai moita xente que di, bueno, que queda alucinada co bonito que é o sitio, pero cando ven o río, que non se dan conta que está ali o río, cando ven o río, dice, bueno, non, pero que tedes aquí? Entonces, afortunadamente, toco madeira, de momento levamos 4 edicións, e sempre con bon tempo, salvo aí a 1 da mañá tenos caído así unhas gotitas, pero tal, que siga así. E nada, a xente de fora, nós sabemos que é bonito, e que non hai un sitio por aí, en poucos sitios hai un sitio espectacular como este, non? Incluso para aparcamiento, para que temos onde guardar as cousas, que temos todo. E bueno, a xente gusta de ir de merenda, pero pouquinho a pouco, que tampouco hai que forzar a xente, pouquinho a pouco non vai nada mal con só 4 edicións. Non vai mal, non. Nada mal. Non vai mal. Porque era unha aposta bastante arriscada, verdad? Sí. Levar a fraga outra vez unha festa deste tipo. Sí. O emprazamento do mesmo, e para nós, mentalmente, pois estamos na fraga, e pensamos na fraga. Houbo cambiar moito chip aí. Sí, a ver, a fraga é moi grande, entón a xente que hai, se a metes en un espacio corto, abultaría máis. E moita xente que ven e que vai, quer decir, que non está sempre a mesma xente. O mellor que ven pola mañá non está pola tarde, etc. Pero contentos estamos, e tamén se por outro lado viramos que en vez de ir a máis, como pasou que a Santa Palleta fora a menos, pois tomaríamos medidas, igual decir, compensa ou non facelo. Ojalá non tiñamos que falar ese tema nunca, que se siga mantendo e que siga viva. Porque eu teño que dicir, pero é unha festa bonita. Moi bonita, sí. Eu testemunho que sí. Todo aquel que estivo, estou seguro que estará de acordo contigo, es que non, pois que se acheen e logo decidan. Sí. Hai moitísima xente que dice que é moi difícil, claro, porque nosotros só lo podemos facer así gracias ao apoio do Concello. Por qué? Porque nós non temos cartos, entón, senón habría que meter ali pois o de sempre, a forma de subvencionarse, non? Entón, como eles nos corren cos gastos do escenario, co sonido e tal, bueno, pois entonces incluso lles dan basicamente para o desplazamiento dos grupos, non? Entonces todo eso é carto que nós non temos e só lo podemos facer pois co patrocinio deles, non? Do Concello, vamos, do Departamento de Cultura, que aí quero tamén agradecerlle no seu día ao anterior concelleiro de Cultura, a Vicente, e agora tamén a Lorena, porque Vicente, desde o minuto 1, desde o primeiro día, dixo que sí, para adiante,
e Lorena ten moito interese en que o sigamos facendo e temos todo o apoio dela, todo. Eso é importante, claro que sí. Vale, pois chemos xa, che parece, coa foliada, esta fin de semana temos xa foliada, Sí. que temos no Medulio? Pois este fin de semana organiza o Axouxer do Roupar, que, como sabedes, pois a maioría da xente ou estuvo nas Pontes, entón eles organizan e teñen invitados a Silbarda da Capela, que son vos amigos e compañeros por aí de aventuras nos cantos de taberna, que non falamos. Eso nos falta aquí, bueno, máis ou menos, algo temos, pero Vale. igual é potenciar moitas cosas. Vale, e tamén traen outro grupo de Narón que se chaman Ajaspalleiros, así me parece que o dixen ben, que tamén son xente conocida e ao final conocémonos todos, sabes? E seguro que ha de haber unha foliada interesante. E igual hai hasta xente bailando das Pontes. Das Pontes? Posiblemente que sí. Sí, sí. Bueno, hai unha serie de xente que non podo nombrala ou non me acordaría dos nombres, pero hai xente da Escola Municipal que non fallan, que xente, bueno, hai unha rapaza xovenciña, e pois hai outras cuantas que bailan e van sempre, sí. Non son todas as que quixéramos, pero ben. Que a ver, que dixen que ia pechar, pero vale, cantos de taberna, non teño problema falar deles. O que pasa é que me parece, e agora dime tamén se me equivoco, que aquí sodes sempre os mesmos tirando de todo, e claro, tirar da foliada, tirar das merendas, tirar de campos de cantos de taberna, non sei se será peza para o tacón. Bueno, a ver, É outro objetivo máis, non? é outro objetivo máis porque... Pero claro, está rodeados de auténticos cantos de taberna históricos aquí ao lado, Vamos a ver, eu sempre comparo, non? Sempre comparo co mellor, non? Entón, ahora mesmo, o mellor, Espasante, Melide, ahora mesmo Ortigueira, Fonsagrada, etc. Aí sacan a convocatoria para que a xente se apunte, quen queira participar. E ao mellor en un día ou dous está coberta as plazas e xa quedas fora. Ou, perdón, tamén, que se me olvidaba, en Pardiñas, o sea, en Guitiriz, non? Son dos máis solicitados. Aquí, pois, fixémolos no 2014 e no 2015. Non estuvo mal. Pero tampouco nos deu por seguir, porque tampouco nos enchera de todo. E agora volvemos de segundas, porque digo, se funcionan no Concello de Trabada, se funcionan no Concello de Vilar Maior, eu que sei, pois que non van funcionar aquí. E este ano repetimos, tamén outra vez co apoio do Concello, e quedamos contentos todos. Quedamos contentos e préstase para repetir, porque as Pontes tamén están sofrendo un cambio. As Pontes están sofrendo un cambio, non? Lóxico, non? Un cambio lóxico polo tema laboral, etc. Bueno, pola cantidad de habitantes e todo iso. Bueno, pois, igual, isto provoca que nos parecemos, que nos parezcamos máis aos concellos da volta, sabes? Que teñen, pois, non tantas posibilidades como tiñamos nós fai uns anos. Supoño que me entendedes o que digo. Sí, perfectamente. Bueno, pois igual... Un pouco ubicando no noso lugar. Vale. Lo que nos corresponde. Sí, porque... Quer decir, que se vaya menos ao Corte Inglés e cousiñas destas, non? Vale, que te vayan relacionados, verdad? Que estamos vivindo un pouco máis cos pés na terra. Sí, cos pés na terra, perfecto. Non sei se é mellor nem peor, pero é diferente. Totalmente, aí é onde vai influir para que se apunte, non, porque tampouco se poden apuntar por todo o que levo dito, porque non hai oferta. Que participen. Perdón, que participen, sí, que participen. Igual o que falábamos da Escola de Música, que é espectacular, ahora mesmo espectacular, ver a banda juvenil eso calla a baba calquera. Os que temos netos e os que non os teñen, que é precioso. Pois igual aquí tamén pasa algo do mesmo, ojalá. Ojalá que o pobo non desmellore, pero que sirva para arraigarnos máis a raíces. Pois alédome de rematar así con unha versión optimista, porque non é que fora negativo, pero que Lama se come que sempre di as cousas como son e claras, e, por tanto, houve que dicir todo, o bo e o malo, porque só saben onde está o malo, podemos chegar ao bo, verdade? Eu digo o malo, pero non digo coa idea de constructivo, facer daño. Claro, saber onde temos que traballar. Para mellorar o que hai,
que seguro que podemos. Así foi. Quedado, por tanto, con esa mensaxe, sabedes que este venres volvemos ter foliada, aproveitade, porque non volvemos ter ata o mes que ven, ata final de marzo. Grazas por visitarnos hoxe. Nada, gracias a vos por invitarme, un placer. E grazas a todos e a todas por seguirnos unha noite máis. Mañá volveremos cun novo tema de interese. Por certo, mañá toca, adiantámolo, literatura. E tamén de algunhas zonas das que les estivo falando agora, xa veredes. Ata mañá.